Nos próximos días o Executivo nogués procederá a restablecer o tránsito de vehículos na zona do Malecón de Gasset, onde actualmente se acometen as obras de remodelación da fachada marítima. Será en principio nun só sentido de circulación e durante un período de mes e medio. O que vamos a facer agora para non causar trastorno á circulación durante fundamentalmente o mes de agosto, que é onde desde máis afluencia de visitantes a Noia, é restablecer a circulación, os acopios, e vaise vallar e protexer a zona de acopios da obra, vaise deixar ese carril de circulación transitable e unha vez que máis ou menos pase este período estival, alá por mediados de setembro, pois se retomarán as obras, se reanudará digamos a execución da mesma e haberá que ir facendo cortes puntuais para poder regular o tráfico e evitar aglomeracións e concentracións. A actuación cun orzamento de 1 millón de euros de investimento está a ser sufragada pola demarcación de costas. Ademais da mellora estética da zona, a obra inclúe tamén a renovación de servizos básicos. É evidente que é unha obra con certa complexidade, con unha serie de dificultades xa no seu inicio, o ter que acompasar distintos servicios, porque aí está previsto tamén retirar un transformador de Fenosa, eliminar ese transformador e colocalo soterrado nunha zona do casco histórico, e compaxinar pois determinados servicios como Telefónica, Fenosa, abastecemento de augas e demais, supón que xenera algunha dificultade e a veces incluso algún retraso na execución da mesma. A pesar desta suspensión temporal, dende o Concello confían en que as obras poidan cumprir os prazos previstos e estean rematadas antes de finais deste ano.